Smart PM foi un proxecto que logrou aquilo que quería lograr, que era estar ao lado do emprendemento, de autónomas e de autónomos, e de as pymes, que son cerca do 90% de a industria, de a empresa no noso país, non? Presentáronse máis de 13.000 asesoramentos, se dice moi rápido. Máis de 1.800 empresas da provincia participaron deste proxecto. Se fixeron case 2.000 talleres. Este servicio, polo tanto, o que pretendía era ser unha axuda para as empresas, para que poideran identificar e poideran traballar aqueles puntos que son claves para os negocios. Este proxecto novo do 22-24 pois vai a ter ni máis nin menos que 5 novas liñas: emprendemento, igualdade, transición ecolóxica, ciberseguridade e administración electrónica. Seguro que vos sona, porque por aí van os Next Generation, por aí van a ir os fondos estruturais, por aí vai a Senda 2030. As boas ideas teñen que convertirse en vos negocios que prosperen e que permitan crear empresas e con elo emprego, non?